Pontevedra leva anos acumulando éxitos e recoñecementos grazas ao seu modelo de cidade, un modelo sustentable, ecolóxico e centrado nos peóns. Continuando coa súa estrategia de cidade, a Boa Vila presentouse en Fitur centrándose na Pontevedra verde. Porque precisamente nós vamos a incidir neso, ¿no? Nesa Pontevedra verde que ten a 1 minuto do casco urbán, as beiras do río Lérez, do río Gafos, os salóns do Lérez, a Illa das Esculturas, esa capacidade que temos para estar de repente 1 minuto no interior de Galicia. Dentro do turismo sostible, Pontevedra tamén destaca pola gastronomía, o deporte e o Camiño de Santiago. Ademais, esa Pontevedra tamén gastronómica, levamos todo o ano feito un gran traballo sobre o proxecto Pontevedra Capital Gastro, que de alguma maneira culminou outro día coa candidatura para ser capital española da gastronomía no 2023, esperemos que así sexa e que podamos coller o testigo de Sanlúcar de Barrameda. E ademais, sen olvidar outro desarrollo do turismo importantísimo na cidade, onde fai anos xa, que é ese turismo deportivo, esa cidade que é capaz de xerar eventos internacionais deportivos e facelo moi ben. E, por suposto, o Camiño Portugués de Santiago ten que ser o ano do camiño, non? Dende Pontevedra sinalan que a súa estrategia no ámbito turístico pasa polo turismo transversal. Turismo que colle diversas facetas do concello, que debe ser transversal. O noso modelo xa por si de cidade, o noso modelo urbán de fai moitos anos e que está a ser copiado, máxime despois da pandemia, fai moi fácil a venda, digamos, non, de todo este tipo de turismo. Para o Concello de Pontevedra, o seu paso por Fitur é vital para aumentar o turismo da cidade. Ao longo destes días, os concelleiros mantiveron numerosas reunións para impulsar proxectos na Boa Vila, como por exemplo a Vía Verde. As expectativas do turismo para Pontevedra son moi boas neste 2022.